historia. Ponte quieta, estamos rematando. E que me pica? Estate quieta, estamos rematando. Tamén dixeches eso hoxe pola mañá e mira, xa é de noite. ¡Ya de noite! E temos que entregar hoxe todos os pedidos. Estamos rematando, estamos... Abúrrome. Podemos xogar a algo? Xogar? Sí, imos xogar a que quiso Mareñín. E non son os modistas que están rematando. Sí. Vale. Abúrrome. Podemos xogar a outra cousa? Xogar. Ti só pensas en xogar. Xa é noite e temos que entregar hoxe todos os pedidos. Xoana! Anda, baixa de aí. Estábamos rematando e agora que? Toma, xa que non axudas, non enredes. Dobra a roupa e fai un montón. Pero que faz? Así non, fai en serio. Pero ti es parva? Están agarrando todo! Quita, xa o fago. Xa que non axudas, non enredes. Como imos pagar o aluguer? Vamos botar da casa. Non che dá medo? Ben. Que va? E vivir? Onde imos vivir? Pois debaixo da ponte do río. Pero ti es parva, non podemos vivir debaixo da ponte. Sí, claro, e despois facemos nos perriflautas. Sí. Pero ti sabes tocar a flauta. E comer? Que imos comer? Pois os peixes do río. E o frío? Imos morrer de frío. Non che dá medo? Que va? Vamos ao monte, collemos uns paus e facemos unha fogueira. A ti todo che parece moi fácil. Pois claro, pareces pago. Como non sabes o que é o medo... Non, vos tampouco. Non si sabemos o que é o medo. Si ti tamén o souberas, todo sería máis fácil. Pois ensinadme, porfi. Está ben, ensinaremos o que é o medo. Pero antes, recolle todo isto. Agarras un mostre fora. Que é iso de vos? Ah, vindes a recoller os pedidos. Non, somos bruxas. E miñas irmáns? Onde están miñas irmáns? Vímolas fora. Quixemos comela, pero fuxiron. E agora imos a comer a ti. Vende aquí que vos vou dar unha balleira. Vente, que te comemos a ti tamén. Calma! Prudencia! Ai, non me toques! Todo isto é por a tua culpa. Fora! Vaite da miña vista! Márchate! Vaite! Cando esteas solo polo mundo, sabrás o que é o medo. Vale. Ai, a roupa! Os pedidos todo! A miña perna! E agora, quen vai cuidar de nós? Xoana, volve! Guapo, ti que sí. O príncipe primeiro de Mondomet, O. A raíña primeira de Mondomet, O. E a súa mascota real. Ai, Fifi, pero que mamiña és? Ana, pero vais ao chan, que pesas moito, sí? Pero... Ai, pero que fixeches, cochinota? Hai que recoller isto. Ai, que desastriño menos. Heraldo, vai a recoller as peces reais da mascota real. Fifi.
primeira de Mondomel O. Para de xa! Torname seu, estive mostrando de que xa está sin idade. Díxense que non. Que sí. Que non. Que sí. Que non. Que sí, que se digo que sí. Que non, que te digo que non. É verdade que sí. Diches. Pero de que non. Ves. Que sí. Que non. Que sí. Que non. Que sí. Que non. Que sí. Que non. Que sí. Pero que... Mira, desde que está sin idade de casar, o castelo está encantado. Encantado. Pois claro, logo non os ruidos por a noite. Eu pensei que era que estiaba mucho xojando. Non me fajas rir. Teu pai xa hai anos que non sabe xogar a nada. Bueno, ao que ia. O castelo está encantado. E a única forma de ser encantado é que cases coa moza, que se xa quere pasar unha noite inteira nele. Así que casarás. Que non casará. Que sí, que vai casar. Que non, que non. Vai casar. Non vai casar. Vas casar, xa está. Que non vai casar. Vas casar. Que non casa. Vai casar. Que non vai casar. Vai casar. Vai casar. Eu que gano, se caso ou non caso? Mira, se casas, douche a miña colección de soldados do chumbo. A colección de soldados de chumbo con que xogabas de pequeno. Esa mesma. Pasará. Pois se non casas, eu douche a miña colección de borricas de porcelana. A colección de muñecas de porcelana da Raíña Primeira de Mondomel. Nada. O meu é o borno dourado. Cos botos de diamante. Ese mesmo. O colar de perlas de pipí. Todas as miñas xoias. Papuche. O meu polirrosa. A miña coroa. A coroa. A coroa. O rei. Sí. Vou casar, vou. Pero como lle vas a dar a A coroa? coroa vou lle dar. Ves como ainda se xogar algo? Ves que me te xogar algo? Heraldo. Senor, Señor, un anuncio. un anuncio. O meu fillo casa. O meu fillo casa. O teu fillo, non o meu fillo. O seu. O meu. Eu, niño a calar, non quero ir nunha súa palabra máis. Recorda, aquela moza que se xa quere pasar unha noite inteira no castelo superará a proba do medo e casarase co príncipe do rei. Ui, o fillo do rei. Anunciado. Que faz? Xa podes falar. Aquela que pase a proba do medo casará co fillo do rei. Aquela que pase a proba do medo casará co fillo do rei. Aquela que pase a proba do medo casará co fillo do rei. Aquela que medo da proba de pase casará co rei do fillo. Medo de aquela que pase o rei, aquela de pasará co... Eu casarei co seu fillo, son a máis valente. Ente. Un ente? Donde? Papuchi. Que é un ente? Un espírito, fillo. Unha fantasma. Como a túa pretendente. Terás que pasar a proba do medo. Medo, iso está chupado. Xa veremos, xa. Fillo, vais saudar a túa pretendente. A princesa principalísima. Ísima. Son princesa principalísima. Son tan valente que ata me damos dentes e non choro se me cae un dente. Tan valente que ata o dentista e non choro se me manda o dentista. Seguro que non é para tanto. Fillo, vais saudar a princesa principal.
Non caín, que me tirei, Onde está o medo? A Vizcondesa Biscoito. Escoito, escoito. Escoita, escoita, son a Viscondesa Biscoito, máis chula, con moito doce como un biscoito. Paredes un moro preñado. É máis seca que o pan doce. ¡Vamos! ¡Más Señorita, pare. Pero está chocha. E mintes como Pinocha. Pero son a repanocha, cha, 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 que rico, cha, cha, cha. ¡Azúcar! ¡Basta! Basta, basta. Aquela de vos que pase a prova do medo. Eu quero saber que é o medo. Lavar as mans antes de comer? Lavar os dentes despois de comer? Gustas as lentellas? Sí, Comerse con as feridas? sí, Vas ao sitio que non che dan as moas? sí, Dormes cas luces apagadas? sí. Caralho. Pero ti que me sendo. Son Xoana. Xoana sen medo. Sen, Sen. sen, Sen. non pode concursar. Non é da nobreza. Non ten sangue azul. Eu quero casar co príncipe e saber que o medo e viaxar polo mundo. Frena, Magdalena, que vas moi rápido, ¿sí? Heraldo, que me traigan informes sobre esta candidata. Rapidillo, que non teño todo o día. Informe sobre a candidatas. ¡Silencio, silencio, silencio! Silencio, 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 silencio. Entende, Lorísima. Sí, que participe. Así que non sabe o que é o medo. Non, din que son parva por non saber que Desde logo. Pois valo saber, está escurecendo. Aquela de vos que consiga pasar a prova do medo pasará co fillo do rei. Vamos, vamos! Tío, ahí no. Después lo compartimos. Eso no, diga no. Vale, ahora. No, Sí, venga. no, vai que ti. No, venga. Nome do padrín, nome do pai, do padrín, nome do fillo. Boas noites. O primeiro, a higiene bucal. A mañá. Ai. Bom. Boas noites. Pois é, teño fame. Escuchaste? Eu? Non, Parece que xa parou. Xa parou, xa parou. o ruido, vou mirar. Non, direi eu que parece un home valente. Non, mira o que parece tener moi bo olfato. Non, bueno, o que parece son a principal. Botaremos as outras. Dino! Tocouche. Por onde miro? Mira por aquí. Por aquí non hai nada. Mira por ali. Que? Que te doi un pé? Pois vai unha era, que podo logar, que podo os pés. Que non ves, pois, aquela que é oculista, se che oculta a vista. Ah, que lo que está de pé.
poquinho por aquí, outro por aquí. Mellor. Pero non che dou medo. Que va? Eu non lle teño medo a nada. Pois un amigo di con medo tanto da imaginación. Pois eu non me imagino. Pois eu sí, non teño medo a quedarme sin aceite, a non poder viaxar. Pois eu podo axudarvos. O sea, axudarche. Estudiei ingeniería, turismo, odontología. Queres acompañarme? Bueno, non sei. Venga, confío en mí. Bueno, pero antes paramos marcar aceite que senón non chego a ningún lado. Vamos. Bien. Que fame. Que cheiro. Que asco. Vai comer ali que nos apesta. Iso. E ti que comes? Unha pastilla multivitamina. E iso comer? Mira eu. Vamos, un trozo. Non. Pero que non sou. Que va? Eu non lle teño medo a nada. E ti? Eu teñolle medo á morte, por iso bebo sangre. E iso que non está para a boda. Pero se a morte é inevitable. Pero se eu non quero morrer, Eu tampouco. pero entón se non como sangre, que como? Mira, probaste bizcoitos de frutos. Mira, un trozo. Pois acabouse. E agora, onde podo mercar máis comida lista? Mira, vas a cafetería de Mónica Ana e Xo que fan un bocadillo de tortilla de chorizo. Que iso da cocina? Ataca un trozo. E podo pedir así a hamburguesa pouco feita, con sangre. Sí, veña, vamos. Que sorte. Que ben, xa non hai ninguén. Marcha. Marcha ti. Vaite. Vaite ti. Raíña. Desculpe, non sabía que era usted. Estou ben, estou ben. Por qué quere que marche? Ti, isto non é contigo. Pero é que se marchas detrás vai o meu pocholo pequerrechiño. E eu quedo soa nese castelo co meu marido que é un papón, unha me pías, un papanatas, unha cazán, un gallán. É que me ten hasta coronilla. Pero non pasa nada. Cando case co príncipe podemos vir aquí e facerche algunha visita. Pero xa non será o mesmo. Viredes de vez en cando e ás veces nin viredes. Eu estou aquí, soa, dando algún paseo, soa, lendo unha revista, soa. Dixenche xa que estaba soa. Disculpe,
fillo. Marchamos despois da boda logo. Sí. Pois, desexoche moita sorte. Pusquis, pusquis. A verdade é que non sei nin como te chamas. Pero veña, vamos. 20 anos. 20 anos, O rei primeiro de Mondomet, o. Eu, o rei primeiro de Mondomet O, declaro a Xoana Seimet O gañadora da proba do Met O. Heraldo, anuncia a boda real. E vai de cambiando, non sei iso. Atención, atención. Atención, atención. Vais a celebrar un casamento entre Xoana Seimet O e o príncipe Filip O de Mondomet O. Acudide, por favor. Atención, por favor, vais a celebrar un Xoana entre Filip O e o casamento de Xoana. Acudide, por favor. Xoana, acudide, celebrar un casamento entre... acudide e atención, Xoana... Heraldo, para xa. Para. Xa está. Resuma, señora Bispo, graciñas. Iso, resuma, por favor. Estamos aquí reunidos ante tan elevada concurrencia para unir en matrimonio ao príncipe Filipo I. Filipo no, Filip O. Estamos aquí reunidos para unir en matrimonio ao príncipe Filipo I de Mondomedo, marqués e conde da Torre do Susto, con Xoana Requeixo. Xoana Requeixo, no. Xoana sen medo. Que todavía non sei que é o medo. Quere acabar dunha vez? Estamos aquí reunidos para unir en matrimonio ao príncipe Filipo I de Mondomedo, marqués e conde da Torre do Susto, con Xoana sen medo. Acepta. Todo sexa pro reino. Sí, quero. Xoana sen medo, acepta vostede unirse en matrimonio co príncipe Filipo I de Mondomedo, marqués e conde da Torre do Susto. E así saberei que é o medo. Asegúroche que sí. Acepto. Pois eu declaro vos gañadores do concurso de televisión O Castelo da Tentación! Como que concurso? Como que televisión? Claro, mira o público, mira as cámaras, saluda. Pero, que medo, que vergonza, que... Montoya, Xoana, volve! Se alguén máis quere decir algo que o diga agora ou que calle para sempre.
Aplausos.